Pois case a metade do que pagamos por cada litro de carburante acaba en impostos. Imos representalo gráficamente. No caso do gasóleo, arredor dun 43%, un 42,7% do prezo son impostos. A maior parte onde vai repártese entre o IBE, que supón un 21%, e o imposto especial de hidrocarburos, que achega algo máis, tamén do 21%. O resto do que pagamos repártese entre a cotización internacional do petróleo, que é a parte máis grande do prezo, e os custos fixos de transporte, distribución e marxes comerciais. Pero no caso da gasolina 95, a proporción é aínda maior, case un 48,3% do prezo final corresponde a impostos. Aquí tamén se combina o IBE, un 21%, e o imposto especial de hidrocarburos, que neste caso chega máis do 27%. Por este motivo, cando enchemos o depósito, prácticamente un de cada 2 euros vai directamente para a Facenda. E mentres Portugal aplica rebaixas no gasóleo, ou países como Hungría, Croacia ou Eslovenia fixan topes, fixan prezos máximos, aquí a rúa, tanto profesionais como particulares, tamén pide alivio no prezo, non, Ángela? Pois sí, o certo é que os clientes cos que puidemos falar desta gasolineira sí que piden certo alivio, porque claro, estamos aquí con Ramón, que é o administrador. Para un vehículo normal, canto subiu agora mismo encher o depósito? Home, depende, pero en torno a 20, 40 euros ao mellor, depende da capacidade do depósito. Claro, que tal se están tomando os vosos clientes este aumento no precio? Igual non son pois tan amables como habitualmente. Xa te podes imaginar, non? Xa te podes imaginar. A xente está un pouco molesta pola subida tan drástica e tan repentina do precio do gasoil. Claro, máis case a mitade do custo do gasóleo son en impostos. Ti crees que o goberno debería pois facer certa axuda ou certa rebaixa nos impostos para axudar ao peto da xente? Non sei, eu creo que quizás unha solución mellor sería que falaban onte cando se reuniron os do G7, que querían liberar as reservas estratégicas. Penso que sería unha forma máis fácil, porque de outra maneira o que farían sería repercutir, como cando foi o tema da guerra de Ucrania, repercutir encima nosa o proceso de desconto. Claro. Vos subistes xa o prezo, credes que teredes que seguir subindo o precio día a día? Si a cousa sigue igual, si, seguramente teremos que subilo. Hoxe sigue subindo o crudo, a nos chegan precios máis caros, teremos que seguir subindo. Claro, e ademais vexo que os primeiros días a xente viu encher o depósito, sigue xente vindo a enchelo preventivamente ou de momento están agardando? A ver, agora parece que se normalizou un pouco a situación. A semana pasada foi un caos, moitísima xente, colas de xente, pero agora parece que se está normalizando un pouco a situación. Claro, que nos decías é que a xente sigue vindo a repostar, simplemente quizás un pouco máis enfadada. Sí, home, non é agradable que che suba así de repente o gasoil, a xente, pois claro, notase un pouco máis tensa. Supoño que incluso máis no caso de, por exemplo, os camións, os transportistas, que se a un coche lle supoñen entre 20 e 40 euros, non sabemos o que lle poden supoñer a un camión. O transporte é complicado, por eso están estudiando medidas tamén, pero bueno, é o que hai, nos non temos culpa, aínda que a xente pode pensar o contrario. Claro, a xente que estades nas gasolineiras, vos simplemente tedes que aplicar a subida que vos aplica. Claro, se non teríamos que vender en pérdida, non podemos permitírnoslo. Claro, porque víamos que baixaba o barril de Brent, pero eso sigue sin repercutir nas gasolineiras. Sí, a nós siguen chegando cada día precios máis caros. De feito, en unha semana creo que subiu unha media de 10 céntimos por día o gasoil. E nos, claro, se nos suben temos que subilo, non podemos... Pois xa vedes, compañeiros, sigue subindo o bruto, sigue subindo o precio nas gasolineiras e os usuarios finais seguimos sen ter ningún tipo de resposta pois para poder aforrar un pouquiño, porque encher o depósito é cada día máis caro. E que as contas non saen, compañeira, por moito que voten números, seguen sen darlle, pois, como poder arranxar esta situación. José Antonio, patrón maior de Ribeira, moi bo día. Esta situación un chisquiño complicada, non? Complicada non, o seguinte, moi crítica, non? Estamos en varapalos do noso oficio, do traballo do mariñeiro, que este inverno foi durísimo, un inverno moi duro, ainda estamos sofrendo as consecuencias ahora mismo. Este incremento ahora da subida do combustible é outro varapalo moi grande porque é para o sector artesanal, mas para o do litoral.
Claro, que subiu case máis dun 40% estas últimas semanas. A canto estades vos a pagar o combustible? Hai zonas, hai comunidades que están a pasar do euro, non? E nós estamos xa no 96 céntimos, estamos chegando casi ao euro. Creemos que ao final desta semana xa estaremos por riba do euro, se seguimos así. Claro, pero estamos a falar de barcos que levan litros e litros de combustible. Sí, depende do oficio que se ande, non? O que é a beixura, a pesca artesanal, pois fai o combustible todas as semanas, se pode carta 400, 500, 600 litros, depende da embarcación, como sea a embarcación, e o motor que teña, non? Pero hai outros barcos do día tamén, do litoral, como a arrastre, que igual che gasta 1.500 ou 2.000 litros diarios, non? Depende. E pois hai outros barcos que van para mareas de gran sol, que igual levan 70 ou 80.000 litros, outros que van para a Espada para 3 meses levan 200.000 litros, depende a que distancias tean de terra, non? Claro, que estamos a falar, pois eso, de barcos que incluso levan 500.000 euros de gasoi. Claro, que consecuencias pode ter isto para vos? As consecuencias son enormes, non? Hai que dar conto que para a beixura, para a pesca artesanal, temos moi pouquiño margen de beneficios, non? Entón, claro, eso está mermado. Unha que xa estamos atravesando crisis porque xa non temos cotas para pescar. Este ano é o ano máis difícil que acordamos para a pesca de badeixo, de raya, de cabala, que non temos nada. Xa unha que xa non temos pesca, e outra que aos outros oficios que temos, hai moi pouquiño peixe, o marisco xa casi non se pode ir porque morreu casi todo polas fuertes chuvias que hubo. Entón, claro, a pouquiña pesca que temos, non temos margen de beneficio para poder defender a empresa. Haberá quen pense en deixar o barco amarrado? Sí, eso fijo. Se non baixa isto, ou se o noso goberno non toma medidas urgentes, como cando se tomaron con Ucrania, ou se baixan os impuestos, ou se toman medidas urgentes, estás fijo que isto non somos capaces de defender as empresas. Pois moitas grazas, José Antonio, compañeiros, xa vedes que aquí no mar a situación empeza a ser crítica. Claro, que como ben nos estaba contando, vai ano levan, a verdade, e isto é só a puntilla. Claro, co que nos están contando, ímonos rapidamente ao mercado de Pontevedra, porque claro, dirán vostedes, pero a ver, que pasa co peixe? Hai xénero, estáse notando nos prezos. Que nos conta Santi Cachadas, Belén? Que tal, Rocío? Pois onde máis se está notando agora mesmo aquí, pois é no medo, na incertidumbre que está tendo a xente coa guerra de Irán, é onde máis se está notando un pouquiño aquí, que a xente non ven a mercar tanto. Santi, que tal? Bo día, estámoslo falando agora mesmo. A xente non asiste aquí polo medo que ten. Xa mirache que comentamos con algunhas que non é que o peixe este caro e non é que este mal tempo, non. Están tendo, como se di, respeto, din elas, que teñen medo. A televisión teñen medo. Teñen medo, entón prefiren aforrar os cartos e non vir mercar peixe. É iso, non, Santi? Iso é, pero xa se vou dicir unha cosa, xa non só nós, nós quero che dicir no mercado, porque xa cos meus clientes de restauración estánme contando o mismo, que a xente parece que se está botando un pouquiño para atrás co que está pasando do rollo da guerra e todo isto, sabes? E nos precios, disme que por agora non se nota, pero a un futuro poderase notar? Home, por ahora non se notan os precios simplemente por unha cousa, sabes por qué? Porque está vindo a xente pouco a pouco, polo que falamos que ten medo. Entonces, como non hai xente e hai peixe, non se nota. Pero máis para adiante, como sigan as cousas así, hase de notar fijo, penso eu, Mire, hoxe que é o que temos de oferta, para falar un pouquiño de todos, hai xente na casa que acude ao mercado, que non hai problema, verdade, que veña a comprar peixe, que temos hoxe así de oferta? Pois mira, temos igual que fixemos máis ou menos a última vez, os peixes top 10 euros por debaixo, fijo, o sea, no rodaballo, no lenguado, mira, no mero, que tes un peixe espectacular, que ese peixe polo normal é que este a 40 ou a 50, está xa 32 pavos, 33 euros máis ou menos, sabes? Ti crees que podería entón eu levar este mero para a miña nena? É rico, non? Para os neniños? Sí, isto falo a plancha, vuelta, para mi niña xa mirarás. E que lle está pasando na boca ese mero? Sabes que sería o malo? Que non se acostumbre a él. Ese sería o problema. Para rematar, que lle pasa na boca, Santi, esa curiosidade? É o estómago. Non fixo a descompresión, subeu de golpe para arriba, os rapaciños cando veñen, mira como bota a lengua, non, é a boca do estómago que saleu por non facer a descompresión. Moitísimas gracias, Santi, como Gracias sempre, sempre. acabades de oílo, eses peixiños están agora mesmo de oferta e a xente, pois, un pouco atemorizada con todo isto da guerra de Irán, compañeiros, non acuden ao mercado. Están a
repercutir é cada vez máis preocupación non só cando repostan combustibles, senón cando veñen ao supermercado, miran cada vez máis o peto. Por eso quixemos vir aquí a Zas, onde a Hilda. Moi bo día, Hilda. Hola, bons días. Vexoche ese carro moi baleiro. Non dá pa máis. Que estás a notar? Bueno, estou a notar que a suba en todo en general, pero, a ver, non creo que para aí. E onde crees que vai a ir nos próximos días? Pois non sei, eu penso que vai subir máis ainda. Pois deixámoste que sigas aí a facer a compra. Vamos a seguir preguntando a máis consumidores que vemos por aquí. Moi bo día, que tal a compra hoxe? Bos días, pois un pouco complicado. Donde estás a notar ti a suba especialmente? No meu caso, no café e no cacao. Canto puido subir na última semana? Uns 2 euros facilmente. Pois moitísimas grazas por atendernos. Que mellor que preguntarlle á dona do establecemento. Dulce, moi bo día, estamos a ver preocupación entre os clientes. Hola, Como estades a levar vos esta situación? Bueno, máis ou menos a xente empezas a preocupar, porque claro, che pregunta se van subir os precios, se non, tal, entonces claro, nos fixemos un pedido grande, pero para intentar manter un pouco, pero claro, se che ven o cliente, che pregunta se vai subir, ti tens que dicir a verdad. Vos de momento tedes stock, pero no momento sabedes que cando teñades que volver a facer pedido, vai haber subida. Entonces tens que manterte un pouco e explicarlle aos clientes, bueno, mira, aproveita, tal, porque ao mellor sobe, entonces tens que dicir a verdad. Fíjense vostedes porque de feito hoxe o aceite témolo en oferta, Dulce. Sí, ahora mismo, pero claro, pa diante non se sabe. Entonces, claro, tens que decidir o que é. Vale. Pois moitísimas grazas por atendernos, xa ven que a preocupación se respira no ambiente cada vez que imos a facer a compra, compañeiros.